Xa pasados ese proxecto, neste presente ano, no 2012, a Sociedade Antropolóxica Galega decidiu retomar este proxecto editorial e reconvertir a revista, ampliala en contidos, en número de artigos, de calidade, de presentación, e transformala no que hoxe presentamos que é o anuario Fonte de Neno. A idea principal do anuario é dar cabida tanto a investigadores xa que teñen unha longa carreira no que é o estudio da historia, da arqueoloxía, da antropoloxía, como a novos investigadores que, tal como está o panorama actual de divulgación de contidos culturais, teñen difícil atopar unha canle de distribución, de dar a coñecer os seus traballos. Hoxe en día existen varias publicacións de índole histórico, pero a maior parte delas son publicacións restringidas ao ámbito académico, ás universidades ou a museo. Si isto está disponible en las librerías, si isto está disponible no gran público e tal, pues pouco a pouco irá enchendo ese ojo. Tamén supoñemos que se irá despertando tamén unha ilusión por saber máis, por coñecer máis, por darnos conta de que Galicia tamén é unha cultura ampla, profunda, na que hai ainda moitos aspectos que dilucidar, sobre os que botar luz, e iso é unha das cousas que quere facer o de Belén. Outra dos aspectos que tenemos que decir desta publicación é que é máis ou menos o cumio dunha serie de outras publicacións que están na página web e no blog que temos, que son electrónicas. Teñen todas o seu ISSN, están abertas a calquer traballo inédito, a calquer investigador honesto, no sentido de que está desenvolvendo, de que este desenvolvendo un traballo original, un traballo que aporta ou que ten algo que decir sobre algún aspecto, e, ademais, tenta tamén de crear unha rede de coñecemento, unha rede de persoas que antes non sabían unhas das outras, trata de actuar un pouco como catalizador dentro da sociedade galega dos factores que van poñer a medrar a sociedade do coñecemento. En fin, partimos cunha gran modestia e cunha gran humildade, pero temos grandes aspiracións.